estás aquí. Podo falar contigo un momento? Non. En realidade non é máis ca un pouco de información. Por que guindache o váter pola xanela? Para baixar a renda. Sí, claro. Que parvos son. Só unha cousa máis. De que estás falando? Agora podemos ir ao tribunal da renda. Non hai que pagar tanto por unha casa que teño o váter fora. Vaya. Vale, pero eu non cho creo. Creo que o fixeches adrede porque sabes que teño cagarría. Mira, vai facer Nil a cea ou non? Será mellor que yo preguntes, non? Si, interésame máis o cu neste momento. Nil! Nil! Deixate de andrómeras! Vas facer a cea ou vouche facer tragar os dentes? Onde vas con ese saco, Mike? A ningures. Levas aí a roupa suxa? Non. Pensei que había que levar a roupa suxa de todos ou ir á lavandaría. De que vale a lista que fixemos? Ben, roupa. Ben, ningún de nós irá, por causa ningunha, nin sequeran que nos comesen os cans bravos. Ei, iso puxeno eu. Irá á lavandaría sen antes recoller toda a roupa suxa dos demais. Sí, apartado 83. Excepto Mike. Perdón. Igual, ademais non vou á lavandaría, vou ao soterrego. Teño un fiambre. Entendedes? Pareceme ben, entón. Supoño. Ponse peor cada minuto. Polo menos non vai á lavandaría. Ben, Nil, vouche dar 3 segundos para facer a cea. Comezando xa. 1, 2, Que che apetece, Big? 3. Onde está a miña cea? Ainda non está feita de todo, sabes? Non está... Moi ben, Nil, sí. Deitado por aí divirtíndote, mentres nos morremos de fame. ¡Hippie! E escachoche o meu prato favorito. Ben, supoño que teremos que facer nós a cea. Que foi iso? O que? Nada. Estáme empezando a xogar malas pasadas a mí. Sabes, pensei que estábamos nunha balsa. Tes que acougar un pouco, sabes? Estás traballando demasiado. Vai moita calor, non si? Vai. Hai que traer unha bombilla de menos vatios. Axuda! Afondamos! Acouga, home! Non afondamos. Farei que entre un pouco de aire fresco. Así é mellor. Que che pasa? Nada. ¿Sabes nadar? Que? Estábame preguntando... Preguntando? Sí, preguntábame se irías nadando ata a farmacia para me traer algo para as alucinacións. Que? Tiveches tamén ti unha? Ou iso, ou asulagouse toda a cidade. Tes razón. Traballamos demasiado, sabes? Haiche máis dun ano que non vou de vacacións. Entón isto que é? Como? O que? Isto? Vacacións? 2 semanas nun sotarrego debaixo dunha bombilla? Non había outra cousa. Non había outra cousa. Anda, faime un favor, queres? Que? El se iso era en realidade unha alucinación. Como chegou vostede ata aquí? Pregúntenlle aos meus pais, non mo dixeron. Importalle coidar do meu amigo? De acordo, foi un chiste malo. Pero a morte non ten gracia.
É vomitivo. Sí, é incrible o que se pode facer só con auga e fariña. Sí. Cola. Que é ese pontiño branco? É un pontiño branco. Oh, que listo! Debe ser unha tele moi bella. Que, hippie? Non, ese pontiño branco é un sinal. Significa algo moi usado. Significa que xa non hai tele. E é hora de nos deitar. Vou subir a acabar de debuxar a miña carta astral astrolóxica, de acordo? De verdade crees que algunha vez se interesou alguén nalgunha cousa que ti dixeras, Neil? Deus, fascista. Vas a editar, Vivian? Non, vómelo ponto branco un pouco máis. O que ya tivésemos vídeo, podería velo amañá. Ben, boas noites. Non se esqueza de desenchufar o aparato. Por qué? Porque estou para a torta do demo. Ben. Non vai estoupar nunca. Vou xogar a asasinato. Podería gañar moito se fose profesional. Pero a min o que me importa é o deporte. Neil, podesme volver a bola? Moi ben. Que tal? Quen usou o meu dentífrico? Vi fixe unha redacción, uso uno para borrar. ¡Bastardo! Que estás facendo aquí de pé diante do meu dormitorio, Mike? É que só me podo sentar na chan, Rick. Ah, jaja, moi gracioso. Supoño que pensas que mofarse é de listos con 3 millóns de parados. Sí. Mira, saca de diante, quero entrar no meu dormitorio. Non vas ben vestido para iso. Que? Moi ben, non che vou tripar o dereito. El nunca me tripou a min 5 libras polo cuarto, non polo chiste. 5 libras por entrar no meu dormitorio? ¡Ja! Que fixeches trocáchelo nunha discoteca? Que listo. Oide, queredes marchar, por favor? Non quero ser un estripacontos, pero agora gustaríame espirme. Mira, tío, ou bailas ou marchas. Moi ben, xa está. Escoitade todos, cuidado, cuidado. Perdoe, xefe. Arriba, abaixo, arriba, abaixo. Encántame Londres e fun ao funeral de Violeta. Pero este naniño estuvo molestando os cabaleiros e as señoritas mentres abaneaban o corpo ata baixar o chan. Entendo que digo? Pero vai con cuidado, Langrán. Non quero que se me noxen os clientes. Mike, bastardo!